Moi boas, María. Ola, Marina. Eh, para estes días de frío, destes días que quedamos na casa, creo que o que ahora vas a presentar... Eso dilo por volumen ou por... Por <laughs> volumen e eh, creo que por eh, interés, por... non? Bueno, pois pues, sí, hasta agora, a ver, eh, Pedro Feijó, un autor moi eh, quizá eu creo que a o libro que má relacionamos con el aquí en concreto digo Santiago é a memoria da choiva porque transcorre aquí, pero bueno. E, outras das súas obras transcorren de feito a Meirán, de parte transcorren en Vigo e esta pois transcorre tamén ali, titulase Un lume azul e pouco vou falar dela, xa te digo, preguntabas máis un pouco, xa me falarás porque non pouco vou falar, porque estou porque non comezando puedes... ainda. no comenzando ah, aínda, no. Eu estou ah, ah, ainda comenzando. Pero uh -huh. é que em eh, Todo si que mirei algo... por aí, no, no, todo que mirei por aí, ni siquiera el quixo adiantar nada da novela. Ni sequera pues o propio autor, humildad. o único que dixo é que, bueno, creo que non lle convence moito iso de que lle chamen escritor de de novela negra. Entonces isto di que non é novela negra, que é un thriller. E bueno, é un thriller hay, de novela negra. Bueno, son cousas distintas. Son cousas e, distintas, pero y bueno. En este caso hai moita maldade, máis incluso da que nun primeiro momento me... poda aparecer eh moitas voltas, polo que eu levo visto até agora. eu creo que que engancha, a pesar de que por momentos é así bueno, dura. algo dura, pero penso que sí Bueno, dura Inter y con intriga, con maldade. Thriller, sí realmente un thriller, é, pues, thriller. Thriller. En que... galego, un, un azul... autor coñecido, eh, xa saben, para pasar bastante tempo lendo, lendo pero bastante entretenidos. Pedro Feijó, eh, antes de nada, onde onde sucede toda a trama? Comeza en Vigo, pero logo baixan tamén hacia o sur da provincia de Pontevedra, non simplemente non na simplemente, cidade, non, non só na cidade non de, de, Vigo, de Vigo, me refiro, si, si sí. sí, sí. Pois, xa saben, de Vigo a donde nos leven.